Benvidos á súa casa, isto é Foro Aberto. O Parlamento galego está a debater unha lei que propón multas de ata 3.000 euros pros mozos que consuman bebidas alcohólicas. É a sanción unha vía adecuada para educar a mocidade. A visita de Bieito 16 representou unha importante proxección internacional de Galicia. Esta noite analizamos o que foi a viaxe e o que nos queda dela. É un atavismo machista priorizar o apelido do pai fronte ao da nai? Romper coa prevalencia do apelido paterno e avanzar na igualdade? As respostas nos próximos minutos en Foro Aberto. Antes de comenzar, mandamos un saúdo agarimoso a Carlos Luis Rodríguez, que está na camiña enfermo. Mellórate, o luns estarás aquí. Entramos en materia, señores. Máis da metade dos mozos galegos menores de 18 anos, ou por esa edad, saben o que é coller unha borracheira, porque a idade de inicio sitúase alrededor dos 14 anos, tan só 14 anos. É tan normal beber que hai mozos que tomar 6 copas nunha mesma noite o consideran algo normal. Este é o primeiro dos nosos asuntos. Son datos para a reflexión e sobre iso imos falar esta noite con Consuelo Bautista, José Luis Jiménez e Daniel Vega. Que tal? Boas noites a todos. Boas noites. E tamén con Julián Rodríguez, Pablo Acción e Iria Aboi, que tamén están con nós. Que tal? Boas noites. Boas noites. Boas noites. As autoridades sanitarias de Galicia queren acabar coa permisidade familiar e tamén empresarial e social do consumo do alcohol nos menores, e para iso levaron ao Parlamento de Galicia un proxecto de lei que, entre outros asuntos, contempla multas de entre 600 e 3.000 euros para os mozos menores de 18 anos que consuman bebidas alcohólicas, e para os establecementos que suministren esas bebidas alcohólicas sitúan esta sanción ata os 600.000 euros. A oposición parlamentaria ve esta lei tan só como un afán recaudatorio, onde a Xunta e o Partido Popular ven unha ferramenta para salvaguardar a saúde da mocidade. Por cada ano que demoramos o inicio ao consumo de bebidas alcohólicas, garantimos unha reducción do 14% nesa persoa, nese xoven, do risco de ser dependente do alcohol. Noso grupo político comparte esa preocupación, pero nos entendemos que é unha medida propagandística, porque non se dirixe ás persoas coas que vostedes queren traballar. Xa poden, co actual marco normativo, traballar en ese tramo de idades. Presentan este proxecto de lei para, fundamentalmente, decir e xustificarse que fan algo. Non ten, a parte de algún anunciado previo este proxecto de lei, non ten ningunha medida que vaya a reducir ou que vaya a actuar sobre o consumo de alcohol. Pido un primer posicionamento sobre esta cuestión e pregunto claramente, lle pregunto a Iria, temos un problema de consumo de alcohol na mocidade en Galicia? Imos ver, segundo se acaba de sinalar, existen estatísticas que indican que efectivamente se está a rebaixar a idade de inicio de consumo de alcohol en persoas menores, mas en todo caso o que se está a plantexar como unha nova lei de cara a aumentar as prohibicións da mocidade, pois obviamente é algo que xa existía. Xa existe a prohibición de que os menores de 16 anos non poidan consumir ningún tipo de alcohol e, polo tanto, xa existe un marco normativo que se podería estar a cumprir se esa fora a vontade do goberno. Nos entendemos que o marco normativo actual non está esgotado, que o grupo de idade no que se pretende incidir está dentro desa prohibición e que, polo tanto, que fai falta é máis prevención, máis educación, máis rehabilitación tamén para as persoas que o precisen, máis non medidas prohibitivas, medidas que vayan a recaudar como fin exclusivo que parece perseguir esta lei. Nós non estamos de acordo con iso e pensamos que se debe de incidir noutro tipo de vías máis pedagóxicas, máis educativas e non en medidas prohibitivas que nunca se teñan amosado como eficaces cara a xente nova. Perfectamente. Daniel. Eu creo que hai un problema grave no tema de alcohol, por iso creo que unha medida de regulación de alcohol a menores é moi importante.
Pero, bueno, é normal que a oposición non esteja de acordo porque non está de acordo con nada. Por lo tanto, eu creo que antes de dar exemplo en leis e dicirnos o que temos que facer, creo que tenen que facer moitas cousas na súa casa. Por lo tanto, o goberno vai seguir traballando con sentido común e esta lei o que vai traer, eu creo que son 3 obxectivos. É dicir, temos que controlar temas de saúde, temas de responsabilidade e formación e información. Esta non é unha lei que quer recaudar, como dice a oposición, sino que creo que é unha lei que quer que a saúde seña o exemplo e seña moi importante para a xuventude deste país. Pero para a xuventude estamos falando de menores de idade, non simplemente de xuventude. Que un neno probe unha brocheira con 13 anos, eu creo que é bastante grave para tomar medidas neste momento. Pero claro, o Bloque Nacionalista Galego dice isto, pero o Partido Socialista dice isto cando vai aplicar unha norma severa co tema do tabaco. Por lo tanto, eu creo que o Partido Socialista tiña que estar de acordo tamén en aplicar unha lei severa co tema do alcohol, que é tamén moi grave. Estamos falando do futuro deste país, por lo tanto, do futuro de Galicia. Dúas opinións diferentes, José Luis. Pero son cosas distintas porque el tabaco es un producto, es una droga, entre comillas, si queremos llamarla así, cuyo consumo afecta a otras personas aparte de la persona que la ingiere, con lo cual sí se está velando con esa prohibición de que se afecte a terceras personas que no tienen por qué verse en ese sentido. A mí me parece una ley que expuesta, tal como lo presentó Pilar Fragas en el Parlamento, es una especie de relatorio de lugares comunes en el que todos nos podemos encontrar. Es decir, a todos nos parece mal que se inicie pronto el consumo de alcohol, nos parece mal que los jóvenes se acerquen a él, que además lo hagan de una forma abusiva. Todo eso nos parece muy loable. Y la voluntad del espíritu de la ley nos puede parecer loable, pero multar con 600 euros a un chaval que con 17 años y 6 meses o 11 meses consuma una cerveza en la vía pública, como está recogido en la ley, tiene un claro afán recaudatorio. Da esa sensación, sobre todo cuando con 17 años, por ejemplo, puedes tener un trabajo, pero no puedes beberte una cerveza. Entonces, ¿cómo se conjuga una cosa con la otra? Es más, en el tema del trabajo, por ejemplo, la ley prohíbe que cualquier menor de edad pueda trabajar en un bar, aunque tenga un contrato. Es decir, aunque tengas 17 años, la ley te prohíbe trabajar en un bar. Y si te contratan de camarero, aunque sea, si poniendo café, si tú puedes servir una cerveza o una copa de vino en esa cafetería, no tienes derecho a trabajar según esta ley. Evidentemente hay algunas cosas muy matizables y que me parece que, coincido en esa parte con Iria, lo que persigue no lo va a conseguir. Hay que leerse el sancionador de la lei. Eu, se me permite... Brevemente, para que podan intervir se me permite, non é con afán recaudatorio, nin é multar simplemente. Tamén reflexa na lei traballos á comunidade. Pero non vayamos caer... Pero ele está falando de outra cosa diferente, que a lei proíbe a entrada a establecementos en lugares de lecer. Céntrese. Non faga demagogia, que está moi acostumbrada habitualmente. Pero vamos centrarnos no que é a lei. Traballos á comunidade, tamén reflexa este artículo, esta lei. Pero non vayamos caer neso simplemente. Falemos de formación e falemos de información. La lei non sí que ven. Un momento. Hai que ler o texto. No viene ningún apartado relativo a cosas que implique la Consellería de Educación. No. Para min, benvido todo o que seña iniciar un debate social en relación con este tema. Pareceme sempre unha irresponsabilidade tremenda que non se iniciara moito antes. En primeiro lugar. En segundo lugar, o alcohol é unha droga social que ademais ten relación coas relacións sociais, e iso verdadeiramente é unha realidade. En terceiro lugar, póñome na pel dunha nai dun pai que reciba unha multa de 3.000 euros que lle puxeron o seu fillo por tomar alcohol na rúa. E podo pensar que incluso podería pensar e como me avisan cunha multa de 3.000 euros? E por que non me contaron ben como era isto? Que pasa? É tan grave que tome alcohol o meu fillo? Ninguén me explicou a través da escola, a través dos medios de comunicación suficientemente todo isto. Quero decir, o que non pode ser é que manteñamos a hipocresía que existe en relación co tema do alcohol socialmente e que despois nos vayamos directamente con medidas coercitivas para intentar cortar algo que verdadeiramente é moi grave e que vai terminar sendo, se pode decir así, unha lacra social. Fai as cousas ben, primeiro informa, primeiro conciencia realmente, acaba con esa hipocresía e despois, se é necesario, como última medida, pon multa. Eu penso que non... Pero quería introducir,
realmente se consume máis alcohol agora ou simplemente está máis visualizado por isto do botellón, etcétera, etcétera? Pablo, José Luis. Os datos están aquí en riba da mesa, estes datos que vos porque chamaban... antes eu recordo que incluso se almorzaba con viño e con pan. Sí, pero... Pero non era bon. A diferencia, a ver, todas as autoridades sanitarias están chamando a atención o Plan Nacional sobre Drogas, etcétera, etcétera, sobre o impacto do alcohol. É un grave problema o que ten concretamente España, o que ten Galicia neste caso tamén, co alcohol. Os datos están aí en riba da mesa. Eu quería facer referencia as declaracións de Modesto Pose, as afirmacións no Parlamento de Galicia, dicindo que esta é unha lei prohibicionista. A lei eleva a prohibición de beber alcohol de 16 a 18 anos e, como dicía Daniel, conmuta ou permite conmutar as sancións esas tan chamativas por traballos para a sociedade. Partindo da base de que esta norma debería ir combinada sempre de accións educativas que non poden ser primeiro, como decía Consuelo, teñen que ser a vez. Ten que haber sanción. Prohibicionista, todo é prohibicionista. Un neno de 16 anos, non sexamos hipócritas, nós temos fillos. Un neno de 16 anos fai na nosa casa o que quere. E, ademais, tamén, non só na casa, por parte da administración, un neno de 16 anos pode votar, pode conducir un vehículo... Pero os administrados son nenos. Para os poderes públicos, ou son os depositarios da soberanía popular que deciden os seus gobernantes, que son persoas que teñen dereito, ademais, a contar coa información suficiente sobre as cousas que pasan. A partir dos 18 anos teñen unha responsabilidade. Pablo, para coñecer todo o que dis, para coñecerlo claro, hai que ler, supoño que farías hoxe pola mañán, seguro, como casi todos nós. No preámbulo desa lei é o único espacio onde se fala de temas preventivos, como é tamén o único apartado no preámbulo onde se fala de o botellón, que é un pouco o bautismo de alcohol para moitísimos galegos, para moitísimos rapaces, e desos rapaces pequenos que estamos falando. E o apartado sancionador é o que no que máis se estende o articulado da lei. Pero o artigo o que fai referencia a Daniel é moi importante, porque a conmutación das sancións por traballos para a comunidade é parte tamén da educación. Non é sustitutivo, é educativo. Eu vexo pouca prevención. Eu diría que é primario. Se quere remato. Eu vexo pouca prevención e vexo tamén pouco realismo, é dicir, multar un pouco o que decía Miguel, multar un rapaz con 600 euros, esa multa é para o pai, non é para o rapaz. Eso está claro. Non vas embargarlle a cartilla de aforro a un neno de 17 anos. E por outra banda, xa remato, por outra banda. Remata e un minuto máis. Por outra banda, establecer unha horquilla de sancións entre 600 euros e 600.000. Para o establecemento. Estamos falando, si 600.000 euros son 100 millóns de pesetas. Pero que multa a quen se multa en España? A quen se multa en España con 100 millóns de pesetas? Dime, a quen se multa en España con 100 millóns de pesetas actualmente? Pero, Julián, ti que eres un versado xurídicamente son unha cousa. Sabe perfectamente que na meirande parte dos casos, noutro tipo de sancións nos tribunais, cando a sanción é menor, 600, 300 euros, o que seña, é conmutado sempre por traballos para a comunidade. O sea, que non é unha cousa menor. Seguimos agora, pero xa que estamos nesto, estamos na normativa, na lei, vamos a escoitar o que din os mozos e a pregunta é clara. É aplicable esta lei? Escoiten. É que é imposible, porque ven un maior tal, un de 20 anos, di, compra vos eu todo, compra todo, paga el todo e listo. Que eso parece unha tontería, verdad? Porque van a beber igual, desde o meu punto de vista. Pero bueno, pareceme ben porque eu creo que os menores de 18 non deberían de beber. Se ten ganas de beber, vai beber igual. Se non bebe aquí, bebe un pouco agachado aí no monte, entendes? É dicir, esa lei é absurda. Se escoitaron? Iria? Mais claro en botella, porque haxa unha lei que xa hai un marco normativo que regula abondosamente isto para estas idades, porque haxa unha lei non se van a cambiar os hábitos de consumo ou as formas de consumir alcohol, pero en todo caso hai unha cuestión que chama poderosamente a atención, que é que se fai unha lei específica para menores e non se aborda tampouco o consumo de alcohol noutras idades, que tamén é bastante importante, ou o consumo de outras sustancias, non? Entón, eu penso que cando estamos falando desta lei, moitas veces non se vai á literalidade da propia lei, e a literalidade da propia lei, cando fala da prevención e cando fala de educación, faino na exposición de motivos, e cando imos á parte propositiva da lei, hai unha ausencia total de medidas de carácter educativo e preventivo, nin tan sequer se fala da Consellería de Educación para poñer en marcha esas medidas de carácter educativo nos centros de ensino e nos institutos.
E, por outra banda, falase das familias, falamos, e dende o Bloque Nacionalista Galego falamos de reforzo ás medidas que teñen a ver coas familias e que teñen a ver, bueno, con casos mesmamente de dependencias que existen tamén entre a xente nova e non tan nova. Bueno, pois neste proxecto de lei o único que se fala das familias é cando se fala da sanción. Porque quen vai a ter que sufragar a multa que se lle vai a empoñar a ese menor van a ser as familias. Mais nunha última cuestión, se me permitides, e máis unha última cuestión, cando se fala das sancións, para que se vexa claramente que isto ten un afán prohibicionista, ten un afán recadatorio e ten un afán de castigar, non de educar ou de reeducar, cando se fala das sancións, falase das multas en primeiro termo e como cuestión secundaria, como cuestión subsidiaria, a cuestión de traballos en beneficio da comunidade. Entón, o que dis, que as multas recurrir a esa cuestión coercitiva... O BNG ten presentado a través do seu grupo parlamentario unha modificación a este respeito para que o prioritario sexa, en todo caso, os traballos en beneficio da comunidade. No, pero eu o que pregunto é, estamos a falar, se estamos a recurrir a sancións e a vía coercitiva, estamos a falar de recoñecer que estamos fracasando na educación, que máis ou menos o que queres decir un pouco. Pero eu creo que sí, pero o que lle pasa a señora Iria Boi é que fala de memoria, e vai ter algún problema, porque falando de memoria ten ese problema. Usted lea a lei. Por lo tanto, saque a lei. Pero non fale de que a Consellería de Sanidade non dialoga coa Consellería de Educación. Falso. Sí que negocian e sí que se ponen. Sí que se ponen... En la lei non aparece. Pero vamos a ver, en la lei non aparece. A lei fala da formación e da información. A lei fala, antes de multar, dos traballos á comunidade. Non convén, ahora, usted non lle convén dicilo, pero claramente que está aí. Como conmutación de la multa, que son dos cosas distintas. Dos traballos á comunidade. No, parece que está en negrita. A autoridade competente para a imposición das sancións poderá decidir en función da sanción e da súa capacidade organizativa a sustitución por solicitude de infractor unha encuesta de un medio de comunicación destos días dice: ¿le parece excesivo que se multe con 600 euros a un menor por beber na calle? Sabe que dice a sociedade? Dice sí, un 28%, non un 72%. Non o dice o Partido Popular, que o dice un medio de comunicación galego. Por lo tanto, sí que parece normal, que hai que poñer moitos temas en riba da mesa para que se deixe de beber tanto alcohol en idades moi... Pero vamos a hacer... Eu teño notas de prensa. Non vamos a falar de xordes, falamos de nenos de 13 anos, de 14 anos, de 15 anos, que iso non pode estar ocurrindo nun país civilizado. E ustedes, que tantas leccións dan todos os mañáns ao goberno, ustedes tuveron 4 anos no goberno e non a tocaron. Eu teño aquí noticias de medios de comunicación donde o seu grupo pide que non se criminalice o botellón. Entón, a hipocresía teñen a vostedes. Bueno, vale. Mais opinións, Consuelo? Opinións vosas. Eu quería prestar atención ao problema do botellón en sí, que verdaderamente penso... Que no se prohíbe, que además lo cachondo del tema es que el botellón sigue siendo legal para los mayores de edad, eso sí. Bueno, claro. Es lo que preguntaba en esa encuesta. Unha serie de persoas neste país sen necesidade de unha autorización previa. En todo caso, é un problema social, é un problema de falta de alternativas, un problema de falta de cartos da xuventude, un problema de que beber alcohol é unha costumbre social habitual e que relacionase o alcohol coa posibilidade de establecer relacións, e despois, por outra parte, un problema, repito, de que non teñen donde ir, de que as copas son caras, de que hai entradas... Pero ese é o argumento de sempre. Parece que é obligatorio beber. As copas son caras. É que a xente non ten máis que facer que beber. Se me permites, que alternativa é? Que alternativo está propoñendo a Xunta? Que máis alternativa nun sábado que ir a beber masivamente, beber por beber? Non, tira ruido, pero non é o argumento. Eu digolle. Aquí non falamos deso. Non falamos do botellón, sí. Falamos do botellón. Porque no argumento de que as copas son caras non vale. Respecto á lei que se chama a Lei de Prohibición
prohibición de alcohol, de consumo de alcohol a menores non fala do botellón. Non fala en ningún momento do botellón. Pero eu vexo que se fala moito dos nenos, se fala nesta legislación, se fala moi pouco dos pais, é dicir, da responsabilidade dos pais. Un pouco nos temas preventivos, nos temas educativos. Eu creo que é clave eso, é clave, sobre todo a esas idades, o que pasa en casa, porque os chavales fan o que ven en casa. Eso por unha banda. E tamén falase moito dos concellos, da actividade inspectora, recaudadora e supervisora e sancionadora dos concellos galegos. Eu digo, nestes momentos, tal e como están os concellos, o día, está dicindo a lei. Policía Autonómica va a sancionar. No, Policía Autonómica non Policía Nacional e Guardia Civil. Ese é que sancione. Inspectora e sancionadora. As competencias de sanción teñen os concellos. Lea a lei, por favor. E o concello non sanciona. Non liches a lei, absolutamente. Pero ves, caímos no error de dar lección sempre. Por iso digo que non é moi realista a súa aplicación. Non sanciona o concello, sanciona Guardia Civil e Policía Nacional. En primeiro, falar en casco urbano, Policía Local. Por eso, Policía Local. Se deixamos falar... Policía Local de quen depende? Policía Local depende do Concello, pero estamos falando dunha medida de sanción que primeiro sanciona o Concello a Policía Local, pero sanciona tamén a Policía Nacional. A Xunta non é a que sanciona. Vamos falar así, sancionan os Concellos coa Policía Local e sanciona a Guardia Civil. É do que estamos falando. Bueno, non, pero a Administración, cando vostede, cando se inicia a Administración, Xunta de Galicia é tanta Administración como o Concello. A ver, Pablo. A mí me parece que estamos marchando polos cerros de Úbeda. Volvamos ao debate deste que é un proxecto, non a lei, un proxecto de lei todavía. O que dicía o señor Modesto Pos, insisto, porque eu podo comprender as posturas do BNG que carga ou pon o acento no aspecto educativo, que a mí me parece que xa dixen desde o principio que a base é complementar estas medidas sancionadoras, que sempre hai sancións, eso de que é recadatorio, non sei, todo é recadatorio, as multas de tráfico, etc., con aspectos educativos. En todo caso, o señor Modesto Pose dice que o PP ofrece solucións fáciles. Home, hai que ter cara política cando o bipartito, concretamente o Partido Socialista, non fixa absolutamente nada. O único crear o noitebús que para trasladar a mozos ebrios dun lugar a outro, para agachar os problemas debaixo dunha alfombra, que é a especialidade da nosa sociedade. Pero a señor do Bloque é especialista nese tema. É unha valoración realista. É unha valoración bastante pouco realista do que é... Non. Claro, usted está acostumbrado a recollir firmas. No, pero perdón. Vostedes... Agora sí que estamos saindo do tema. Agora sí que estamos saindo do tema. Unha pasada. Iria, a ver, venga. No, pero que o botellón é unha cousa, non é outra cousa. Pero todo non teño ningún problema en falar dun servizo que melloraba a condución segura dos mozos e que axudaba a salvar vidas. Non teño ningún problema. E non teño ningún problema en recordar a Alfonso Rueda demandando máis noitebús hai prácticamente ano e pico na anterior legislatura. Alfonso Rueda, María Seoane e demais. Incluso podo sacar notas de prensa de vostedes cando a anterior Consellería de Sanidade do Bipartito quixo sacar un anteproxecto de lei de drogas en Galiza e vostedes xunto co PSOE e demais entidades sacaban notas de prensa e teño aquí recortes desas notas de prensa dicindo que non se criminalizara a xente nova, que non se for... Perdóeme un momento. Ustedes retiraron ao chegar a xente de Galicia o condutor alternativo. Bueno, pero un momento, estamos falando, señores, estamos falando de consumo. No, pero precisamente, podo falar, por exemplo... A mí particularmente, que non quedo da opinión, creo que o condutor alternativo, a mensaxe que agochaba é que os demais poden beber. É dicir, cuidado, vamos a falar de consumo. Que poden beber todos. No. Sí. Consumo non beba, os demais que vayan no coche, aínda que beban non poden. Non era un mensaxe. Non quero meterme non era un simple. Pero o usuario dun autobús pode ser un chaval de 20 anos, non? Ou non? No, hai máis. É outro tema. É que é outro tema. Estamos falando de un tema distinto. Estamos falando de menores. Centremos a cuestión. Hai que ir a solucionar o problema que o problema do alcohol, non meter os mozos no autobús, que está moi ben para reducir accidentes a curto prazo. Mira, unha pregunta. Podría ser moi interesante, primeiro, decirlles os pais e nais galegos, mire, hai moitos nenos que beben. E iso non coa convicción e non coa necesidade de facer... Non, escoita. Primeiro, por favor, un momento, por favor. Primeiro decir, hai moitos nenos que beben.
e beber a determinadas edades en determinadas cantidades de alcohol, sobre todo, bueno, en xeral, pouco moito cantidade de alcohol, pode supor un problema, incluso no desenrolo cerebral, un problema a hora de decidir que facer na vida, que facer, que opción tomar respecto a calquera situación, pode ser verdadeiramente peligroso para o desenrolo futuro da súa filla ou do seu fillo. Primeiro, explicarlle iso aos pais e ás nais galegas claramente, a través da Consellería de Educación, a través de campañas informativas, informando do que hai, do que teñen na man, que é o futuro das súas fillas. Pero eso no lo sabemos a estas alturas de la película. Non, eu penso que non. Personalmente penso que non. En este momento... Non, eu penso que non, de verdade, creo, estou convencida de que non. A este proxecto de lei, porque sí que fala de informar, a ver como desenvolve, por lo menos. Aproveitemos este proxecto de lei para iso. Pero, en primeiro lugar, eso. Unha vez se faga eso, a nivel este proxecto de lei é enganoso, porque crea unha falsa seguridade nas familias. Pero facer unha lei destas. Porque xa hai marco normativo para aplicar. Pero vamos a ir por una parte. Si lo que queremos es que la sanción tenga un efecto corrector, en el caso en el que demos por bueno que la ley tiene todas esas virtudes que se esbozan en la exposición de motivos y que pretende. Si nos cerramos los ojos y no queremos que la ley es tan buena como dice ser, en derecho, cuando se legisla, la sanción debe ser proporcional a la falta o al delito que se cometa. Eso, a la gente que hace derecho, cualquiera que empiece derecho, le enseñan pronto, tanto en civil como en penal. Evidentemente, parece completamente desproporcionado que la sanción mínima, la mínima que haya para un joven que bebe una cerveza, sea de 600 euros por tener 17 años. ¿Qué sería proporcional? ¿10 euros, 5 euros? ¿Te parece que sea más, te parece que sea más caro para un joven de 17 años tomarse una cerveza que dé positivo un mayor de edad con 0,15? Pero que non hai que esquecer que a sanción é educativa. No, xa dicen que ten que ir complementado con medidas educativas. 600 euros, pero es proporcional. Pongamos entonces 1.500, Pablo. Vayámonos a 1.500 euros por una cerveza. Seguimos subiendo. Estamos dicindo un pouco, polo que estamos dicindo no debate, parece que Galicia ten un problema co alcohol. Eu creo que este problema non é indisoluble. É un problema que está en toda España, de exactamente igual. Pero en toda Europa, non nos engañemos. En ese sentido, eu creo tamén que aumento do límite de idade para ver de 16 a 18 anos, que é un dos pilares da lei, é importante. Galicia, Asturias e hasta fai 2 anos, Castela e León mantiñan o límite de idade en 16 anos. Entón, aumentase agora, me parece benvido nese sentido, benvido. Pero un matiz, Julián, lo que se prohíbe hasta 18 años es la bebida de fermentados, porque la de destilados ya estaba prohibida. O sea, lo que se prohíbe ahora que alguien que tenga 17 años beba cerveza y vino. É cerveza. Pero máis diso, parece normal. Sí, parece normal, pero donde está en la cerveza y en el vino, sino está en otros productos. Sí, pero parece, vamos a ver, en Asturias por el tema da sidra, supoño. Eu quero pensar que hai unha subyacente que máis se consume a cerveza. Supoño pero los problemas de alcohol vienen con la cerveza o vienen con los destilados. Mira, eu quería introducir el botellón, pero el botellón ¿de qué se hace? ¿De cerveza o de whisky o de ron? Xa estamos derivando moito. Quedan 4 minutos, Pablo. Eu quería introducir un factor máis que me parece importante neste debate que hai no Parlamento, que é do que estamos a falar. Javier Urra, psicólogo forense. O alcohol é responsable de menos pero máis graves episodios violentos. A mí, eu tiña a idea de que o progresismo era defensor de loitar contra a violencia de xénero. O alcohol é o principal culpable. E xéstase nesa mocidade. Pero non, o problema é igual en toda España, etc. No, temos un problema, Pablo, temos aquí, temos un parlamento galego para legislar. Dejemos el cinismo y prohibamos el alcohol. Si tan malo es, lo prohibimos. No, directamente. Consumo responsable. Directamente. Consumo responsable. Eso é demagogia. No. Vamos por partes. Eu gustaríame, sobre todo, falar deste anteproxecto de lei como un anteproxecto enganoso, porque para atender os casos que se están a falar de 14 e de 15 anos, xa existe normativa pola que pode actuar o goberno galego. O que falta é máis recursos, máis medios e que se aplique. En todo caso, si hai esa vontade por parte do goberno de aplicalo. E digo que é propaganda, perdón, e digo que anterior
normativa. A anterior normativa establece prohibición de consumo total de alcohol a menores de 16. Se hai unha preocupación evidente, non só nesta mesa, sino no goberno galego, por atallar os casos de consumo inicial de alcohol aos 14 anos, coa normativa que había xa se poden atender. O que fai falta é que se cumpla. Mais, en todo caso, o que fai o Partido Popular é lanzar unha nova lei que o único que fai é amosar a súa incapacidade para poder aplicar a anterior lei. Recoñeces, pois, que non se cumplía, caso, efectivamente non se cumple, mas en todo caso o que se está facendo é dar unha falsa seguridade ás familias, porque esta lei vai a pasar como a anterior. Lánzase unha lei agora, que hai un momento, bueno, de opinión pública donde hai alarmismo e donde a xente quere respostas por parte do goberno, donde a xente quere respostas, e entón nós pensamos que fai falta menos lei e máis gobernar e máis aplicación de políticas educativas, máis orzamentos, que para o ano que ven o Partido Popular reduce todas as partidas a respecto do Plan Galego sobre drogas, e máis política destinada a outro tipo de valores e a outro tipo de ocio. Daniel, brevemente, que está rematando este primer terzo do programa. Señora Domenega, usted me parece que está confundindo, non está nun mitin do Bloque, reláxese, que está falando nun debate e é bon escoitar. Fíxese vostede. Como escoita vostede. Claro. Pero mire, cando hai un problema de alcohol, o tempo en pullas. Entre 500 e 600 persoas menores de idade nun ano, 500 e 600 persoas menores de idade atende o servicio do 061 por problemas de intoxicación etílica. Eso viene en la ley. Eso é un problema. De novas xeracións, de un mitin das anteriores galegas invitando copas gratis a un concerto do Partido Popular e de novas xeracións. Como vostede non escuita, quer deixar un mensaxe peligroso. E van un mensaxe vostedes peligroso. A deriva. Moita hipocresía. Consuelo, a ver, perdona, Consuelo. Quería recoller unhas declaracións que fixo a concelleira de Servizos Sociais do Concello da Coruña cando lle preguntamos polo tema da lei esta. E dixo, a min gustaríame unha campaña como a que conseguiu que ningún neno galego se suba a un coche, neno, e non arranques o coche se non ten posto o cinturón de seguridade. No momento en que consigamos eso, como sociedade teremos avanzado todo neste tema, que é un tema tan importante. Non é doado. E pareceume, non, pero se fixo. Sobre todo os nenos pequenos. Os nenos pequenos non se suben a un coche. Perdón, nesa liña ou imos na liña de seguir dicindo que as copas son moi caras, que xa había unha normativa, que quería fiar o progresismo dunha lei, eu creo que o progresismo dunha lei non se pode medir nestes parámetros. A primeira comunidade autónoma que legislou sobre o botellón neste país foi Extremadura. Había un señor que se chamaba Rodríguez Ibarra nese momento, que era bastante, eu creo que un histórico del PSOE, cando menos. Sigue vendo botellón, pero regulado. Cousa de aquí non hai, non, fora das cidades, acotado. Non lo hai, en Madrid está prohibido o botellón. A cuestión do tema do sesgo político e tal. Eu creo é que hai que empezar a formar os nenos dende moi temprano e facer un pouco de política, en línea que ti chamas prevención e ti e o PP chama educación, pero sei o mesmo, pero non sei se iso hai que reflectirlo nunha lei. Non sei se iso hai que reflectirlo nunha lei ou nun decreto que desenvolva esa lei máis adiante no que está implicada a Consellería de Educación, porque creo que é fundamental, porque eu non o vexo por ningún lado. Se me permites un momento, eu creo que hai que deixar de andar a lei, e vamos deixar, o que hai que facer algo. Está moi ben dicir, é que iso está moi mal, pero claro, se durante 4 anos de bipartito non se fixo nada, o Partido Popular volveu que está entrando en el Parlamento y que ya tiene un articulado y que podemos comentarla, ¿eh? O sea, no es un desiderato de la Consellería de Sanidade. Se este articulado se pode mellorar, e vamos centrarnos no tema. Se pode mellorar, tu partido a ver si acepta las mejoras. Vamos a ver si acepta el partido las mejoras. 14, 15, 16, 17 anos, que iso é menor de idade todos, para que non beban alcohol, eu creo que é un traballo
ben feito e ben realizado. Vamos seguir por esa liña. Vamos, perfectamente. Daniel, para ese tema xa non hai máis. Pero unha postilla A ver, José Luis, rápidamente. Una postilla muy simple. Lo bien que funcionan las sanciones. El Ayuntamiento de Sevilla prohibió el botellón público. En el mes de abril, en fiesta de primavera, hubo 12.000 personas convocadas vía SMS y vía redes sociales en las calles de Sevilla haciendo botellón. Y no hubo narices de multar a nadie. Con sanción hay fracaso. Ya veremos qué quiere hacer. A prohibición combinada con educación. Xa non hai tempo para máis neste tema. Pechamos o primeiro terzo do programa, señores e señoras. E despedimos, por tanto, a Iria Boi, gracias por estar aquí. Boas noites. Gracias a vos. E tamén a Daniel Vega, gracias. Boas noites. Moi boas noites. Seguiremos falando porque ten moito recorrido. Decíamos, é un proxecto de lei, por tanto, ten moito recorrido. Botamos agora a ollada a esa visita desta fin de semana do Papa Bieito XVI a Galicia. Spagna è nato anche una laicità, un anticlericalismo, un secolarismo forte, aggressivo, come abbiamo visto proprio negli anni 30. Moito deu que falar esta frase pronunciada por Bieito XVI no avión cando se achegaba a Santiago de Compostela. Creen vostedes, unha pregunta rápida, que estamos nunha situación de laicidade e anticlericalismo semellante aos anos 30 do século pasado? No sé si la palabra es anticlericalismo, si es verdad que hay una intención por parte del gobierno de introducir firmemente un sesgo laicista en la vida pública, que podría ser respetable, y de hecho es respetable que un gobierno de izquierdas que lleve por bandera la laicidad así lo haga, como también es respetable que lo haga también en el sentido contrario un partido de derechas o conservador o como queramos llamarle. En cualquier parte, de cualquier modo, lo que me me causa a mí estupor es que el Papa defienda lo que le hubiese defendido en los últimos, ¿cuánto? 400, 500, 600 años, y haya gente que a día de hoy todavía se alarme. El Papa defiende lo que tiene que defender. Consuelo. A min dá a impresión de que máis é o feito de que nomeara os anos 30, non? Uns anos decisivos, moi tristes na historia de España finalmente, en que a Igrexa Católica tivo unha actuación determinada de apoio a un alzamento militar que foi un golpe de Estado contra un goberno constituído legalmente, que ali verdadeiramente coadyuvou para que triunfara ese golpe que ao final tivo no medo, no apoio, no medo da Iglesia Católica boa parte do seu triunfo, no? Da axuda ao seu triunfo. Para min ese é o problema máis menos dos anos 30. Despois, nun Estado que non é laico, pero é aconfesional, o lóxico é que a sociedade vaya progresivamente a unha forma, digamos, laicista de entender a vida que non impide que haya cidadáns responsables todos, cun determinado sentido ético todos, e que algún señan dunha confesión, outra de outra, e maioritariamente a confesión católica, porque históricamente a confesión que máis ten que ver coa historia de España para ben ou para mal. E algo máis, aparte de, lógicamente, as raíces non só de España, sino de toda Europa xudeo-cristianas evidentes, escápaselle un asunto a señora Bautista, Consuelo Bautista, que o que pon a Constitución é un Estado confesional de maioría católica. En España están bautizados 42 millóns de persoas, o 92% da poboación. Eu penso que é un aspecto a ter en conta. Eu non falaría de laicismo, eu penso que o Papa foi bastante moderado. Eu falaría dunha campaña directamente do goberno contra a Igrexa Católica. É evidente, é notorio, viuse no propio papel de Zapatero, bueno, a Compostela xa nin viu, non veu a Galicia no Ano Santo, o papelón que tivo en Barcelona non estivo nas cerimonias, en fin. Se lle sacaran dese xeito punta os discursos do propio señor Zapatero ou da señora Pajín ou do señor Rubalcaba, lendo frase por frase, eu me quedaría directamente coa mensaxe do Papa, que é un mensaxe de apoio á Igrexa Católica nun momento de dificultade, dixo non só en España, senón en toda Europa para a Igrexa. Julián. Vamos a ver, eu creo que é un pouco coincidindo con Consuelo que o patinazo, se hai que calificarlo así, é un pouco falar de facer a comparación cos anos 30, non? Que eu creo que, non sei quen, supoño que el Papa é un intelectual, coñece ben a historia, pero en concreto determinada historia quizás transmitiulle un xeito un pouco peculiar. Eu creo que é totalmente desafortunado. De acordo que España é un Estado confesional con maioría católica, así o recolle a Constitución, e así se porta o goberno de Zapatero, porque que eu saiba, España, o goberno español non tivo ningún problema
con a Igrexa Católica nos 2 últimos anos. Tivo un momento moi crítico fai 2 anos, se cambiou o modelo de financiamento da Igrexa Católica Española. Oye, aquí paz e despois gloria. Durante 2 anos estivemos paralelamente. Chega o Papa, o Papa fala do que ten que falar, do anticlericalismo, do laicismo, fala desa comparación, eu creo que pouco desafortunada, pero está en su papel, é dicir, está en su papel dando opinións, pero non facendo comparacións que eu creo que ninguén en España, moi pouca xente, porque aquí, o que eu saiba, non se están quemando iglesias, ou se están quemando iglesias, están quemando iglesias. Non, crucifixos sí. A ver, Pablo, ti Consuelo, e vamos a igrexas, sí, con pouco de rigor. Igrexas non se queiman, os crucifixos si desaparecen das escolas por mor dunha obsesión contra a Igrexa Católica deste goberno. Parecería normal. Estamos en un estado aconfesional. Non é de maioría católica. Sí, pero la educación tiene que ser en un Estado que no es confesional, la educación tiene que ser... En un colegio privado hai que suprimir o crucifixo... En un colegio católico podríamos entrar. En un colegio católico. Podíamos entrar, non, é que non ten sentido. Me refiero, podíamos entrar al debate, pero en un colegio público non tiene por qué haber presencia ninguna religiosa. O que decía Julián, porque misturamos temas e senón non. Decía, non houbo tensión ninguna coa Igrexa, eso é mentira. Houbo tensións permanentes e constantes. Dende fai 2 anos, non, Pablo. Non, perdona. Dende fai 1 ano e medio. Foi verdadeiramente a negociación económica. Non, pero a negociación económica é pechar o grifo á Igrexa, como todo o mundo sabe. A Igrexa está tendendo a día de hoxe... Más de 6.000 millóns de euros desinformación anuais. sesgada. A Igrexa está tendendo, deixádeme falar, a día de hoxe, está cubrindo os ocos que o Estado non cubre para as persoas ás que lle remataron as prestacións por desemprego, as prestacións sociais que desapareceron do goberno Zapatero. Cáritas está tendendo a día de hoxe a 800.000 persoas que lles está dando de comer cada día, porque o Estado non lles dá de comer. E como se pode pechar o grifo o colectivo que máis está axudando o noso país en educación, en loita contra a droga, en comedores sociais, etcétera, etcétera. En a educación, ti, Julián, o saberás, porque ti estudiaste en un colexio religioso, estudiaste nunha facultade tamén religiosa. A aportación no IRPF a Igrexa é maior e tocouse no goberno de Zapatero. Non se tocou antes. Non é maior, é o IRPF. Teño 272 millóns de euros IRPF, 600 millóns para pagar profes de religión, 3.800 para pagar centros concertados. O único país europeo que ten concertación, de forma que eu estou nas listas para ir a unha escola sostida con fondos públicos e seña ou non católica podeme tocar un centro católico para estudiar o meu fillo. Bueno, fora de análisis... Eso pode ser corrixible, non digo que non. Yo sí quería aprovechar... Rápidamente, José Luis, que queren sí, ha hecho un apunte, Pablo, que yo sí quisiera matizar. No sé si hay una campaña contra la Iglesia por parte del Gobierno, pero sí ha habido una tendencia por parte de la izquierda española de vincular en la última legislatura a las posturas católicas practicantes, la defensa de valores vinculados al discurso de la Iglesia, vincularlos a la derecha, a la extrema derecha y posturas reaccionarias. Vale, haberá tempo para falar de relación Iglesia-Estado. Ahora quería, porque temos o tempo limitado, unha cuestión concreta. Foi un éxito, foi un fracaso a visita do Papa Benedicto XVI a Galicia? Se cumpriron as expectativas? Un éxito razonable. Podríamos llamarlo éxito razonable. Yo creo que no se han cubierto todas las expectativas, los que hemos estado en Santiago lo hemos podido ver, pero hasta donde se ha llegado me parece que cabe calificarlo como un éxito razonable. La imagen que se ha dado de Galicia y de Santiago a todo el mundo a través de esta casa, que fue la encargada de hacer la señal institucional, es de sobresaliente, evidentemente. Funcionó perfectamente el dispositivo de coordinación, de organización, no cabe hacer ninguna queja. Lo único que creo que es que ya lo reconoce el propio gobierno, lo hizo Alfonso Rueda el domingo, creo que en vuestra emisora, el hecho de que la prevención que se hizo en los días previos del tumulto, la aglomeración, el exceso de seguridad, pudo restar que muchas miles de personas se sumasen a la fiesta que suponía la estancia del Papa en Santiago. Consuelo. Menos buses, menos xente, menos caixa por parte dos hosteleiros. Que quere dicir iso? Pois que as expectativas quizás foron demasiadas para que verdadeiramente podía dar de sí o feito de que o Papa estivera en 2 puntos diferentes do Estado español en solamente 2 días de diferencia. Quero dicir, se a cousa vai a Madrid hai un ano e pico, como pasará co tema da xornada de xuventude, sí, en que non está, posiblemente a Iglesia Católica move todo movible e hai un baño de multitudes, pero había que dividir esforzos por unha parte e por outra parte as expectativas foron
excesivas, e o goberno galego, por certo, vinculouse demasiado o que era a visita e o que era tamén o éxito ou o fracaso da visita. Eso foi un erro dende o meu punto de vista e foi, ademais, digamos, un patinazo en canto que non se mediu ben a resposta que podía ter a xente, con independencia que houbera excesiva prevención. Eu creo que é unha percepción generalizada que a visita non xerou as expectativas que había por parte da Xunta, que foi a que deu a previsión de 200.000 persoas en Santiago. E digo, é unha percepción generalizada porque a día de hoxe non sabemos aínda canta xente houbo, nin sequera unha estimación de canta xente houbo en Santiago. E tampouco debemos centrarnos demasiado nos números, nin a guerra de cifras, porque eu creo que isto, supoño que a visita do Papa será histórica para moitos creyentes galegos, e moita xente acudía á Catedral de Santiago. Para o Año Santo e para Galicia. Eu creo que, despois, vamos a ver, do problema da afluencia, eu creo que tampouco se pode vencellar o destino do Xacobeo a visita do Papa. É dicir, o Xacobeo debe ser un éxito en sí mesmo. Hasta dentro de 11 anos non hai outro. É dicir, porque creo que sería un pouco frustrante para moita xente despois da pouca afluencia que parece que é unha percepción xeneralizada por parte de todos que houbo. En Cataluña, o día despois, onte, a previsión eran 500.000 visitantes e foron al final 200.000. Aí sí que hai un dato. A mí está que aquí non haya estimacións. Nin siquiera o goberno, nin a delegación do goberno, nin a Xunta, nin o Concello de Santiago. Mañana parece que va a rueda. Pero ao mesmo tempo, non creéis que isto ten moitísimo máis que ver, porque isto pasou en Santiago e pasou tamén en Barcelona. En Barcelona menos da mitad da xente. Eu creo que tamén é un pouco un exercicio eu non creo ni que sexa un éxito nin un fracaso. É un exercicio de legitimidade por parte da sociedade galega. Si somos a confesionales, cada uno querrá facer o que quera. O que non se pode é traballar con unhas expectativas e investir en función dunhas expectativas e deixarse 3 millóns de euros que a min gustaríame que mañán se justificaran moi ben, porque 3 millóns de euros é moito dinheiro. Sin embargo, hai ausencia en Compostela, pero sin embargo o seguimento por esta casa da Televisión de Galicia foi 14 horas de emisión e foi unha media de máis do 31%. A ver se a culpa va a ser vuestra por dar demasiada televisión. A mellor a xente non ven porque pensaron que iba a ser un caos circulatorio para poder trasladarse máis do que foi. Porque aquí en Santiago, ademais, estamos máis afeitos. Tamén se está falando de cuestións logísticas, non decir do recorrido, de como se enche a Plaza do Obradoiro con 6.000 asentos, pero ao mesmo tempo dentro do aeroporto. Eu quería aportar algo, se me permite, Julián. Eu falaría de éxito directamente. Éxito na mensaxe do Papa non só para os católicos, para todo o que queira escoitalo, a xente libre, evidentemente, de facelo. Éxito na audiencia internacional, como dicía Fran, e nacional de televisión. Está clarísimo que moitísima xente. Eu non quería centrar o debate en canta xente estivo no Obradoiro. Xa se sabía que ia haber 6.000 persoas. Porque as previsións eran moi abultadas. Pero eu non quero, se extremaron as medidas de seguridade ou houve un efecto expulsión da cidade para non sufrir as molestias de tráfico, etc., non é importante. Eu penso que quen seguiu a visita, quen estaba interesado na visita, quen a seguiu, quen tiña interese, descubriu a un home cunha fonda humanidade. Venderase outra cousa, era un home frío, alemán, de Baviera. Encontramos un home cunha mirada de avó, se me permitides, cunha mirada dulce que bicaba os nenos, que os tocaba, que quería tocar, saudar a xente, ter contacto non só cos composteláns, cos galegos, cos que viñan a Santiago, tamén en Barcelona. Non pensades verdadeiramente... Con 82 años, mirada abuelo parece casi obligada. Pero non pensades verdadeiramente que hai quizás outro problema en xeral por parte dos medios de comunicación. Por certo que apúntome o que comentou o compañeiro claramente de que quizás das cousas mellores o mellor foi a cobertura que fixo a TVG, non por nada, por estar na casa, pero é certo o traballo que se fixo dende aquí e que levou Santiago a todas partes, non? E iso verdadeiramente é sempre importante, aínda que vender Santiago é facilísimo, porque é unha maravilla. A mí chamame a atención que se volva o debate do custe cando o propio Partido Socialista que o iniciara pregou velas, porque veu que era unha cousa absurda. Primeiro, o Papa non cobra. O Papa non cobra por vir, é a organización do evento. Despois da viaxe é relevante retomar ese debate previo á visita. Sí, por suposto que sí, porque a xente verdadeiramente sentiu así. O digo por ouvintes, por exemplo, que chamaban a radio, e verdadeiramente ocurría eso. Pero incluso hai unha auditoría encargada a unha empresa independiente pola Xunta de Galicia que xa antes da visita, e sen contar o número de visitantes, da igual, xa cifraba entre 28 e pico, 31 millón de euros o
O Partido Socialista deixou ese argumento, porque vía que é un argumento que non tiña Pues sentido. Pues a mí me parece un argumento muy importante cuando está caendo. Solo la emisión internacional. Eu supoño que o PSOE deixou o debate antes da visita do Papa. É dicir, cando si lo retoma ahora se llama oportunismo, Julián. Si lo retoma ahora es oportunismo. Vamos a ver, para moita xente hai certa decepción en canto ao número de afluentes a Santiago. Pero ninguén plantea ese debate. Non, pero se tes en conta que a Xunta, si tes en conta que a Xunta inviste, porque eu creo que é unha inversión, a venida do Papa no ano santo, non se coveo. Se inviste, é un investimento realmente elevado, parece que desproporcionado a vida conta da afluencia de xente en temas logísticos, por exemplo, en temas de transportes e demais, cando se ten unha audiencia potencial de 150 millóns de persoas. Pero é que é moi distinto brindar Santiago para 200.000 personas que brindar Santiago para 10.000 personas. Es que me parece importante que se gastaran 3 millóns de euros na visita do Papa. Pero é relevante porque o beneficio previsto non se cumpriu, e se se cumprira era relevante. Se non coñecemos a afluencia de xente real, como vamos a coñecer o retorno deso? Poñéndome de lado da xente que está pasando a crise, poñéndome de lado da xente que está pasando problemas, porque os xornalistas deberíamos pensar niso, nos intentamos ser o reflexo da sociedade. E hai xente que o está pasando moi mal. E católicos practicantes que non estaban de acordo con que se gastara tanto diñeiro na visita do Papa. Pero, Consuelo, a mí me gustaría... Por favor, un momentiño de nada. Eso verdadeiramente é algo moi importante. E creo que foi a expresión tamén de que xente non fora a Santiago, de que se gastaran tantos cartos niso. E por outra parte tamén do alonxamento en xeral da xerarquía eclesiástica, da superestructura que se monta como ese tremendo escenario na Praza de Obradoiro, do que é a sociedade e do que son as necesidades da xente e de que é o día a día cotidiano das persoas. O último apuntamento e cambiamos de asunto. O último apuntamento é un xefe de Estado, un Estado pequeno, pero o xefe de Estado, aparte do líder espiritual máis importante que hai no mundo. Aparte diso, a mí me gustaríame que se practicase esta auditoría pública mediática, como a que fan algúns medios que todos coñecemos, o viaxe de Hugo Chávez cando veu a España, ou a viaxe de Fidel Castro o fulanito cando vai a visitar a Fidel Castro, etcétera, etcétera. Canto custa? Sabe alguén canto custa? Pero máis fácil que todo eso. Julián, déjame a conclusión de todo isto é que a sociedade galega non é a sociedade galega de fai 30 anos. Cando no ano 82 estivo Juan Pablo II. Non é a mesma sociedade, cambiou. E iso reflítese nese tipo de eventos. Sí, por a campaña da Igrexa Católica. Pero precisamente recordemos una cosa. Voy a hacer una comparación. Cuando China inaugura los Juegos Olímpicos y hace el evento de inauguración que es totalmente mediático y lo ve medio mundo, la prensa mundial, los medios de comunicación vendemos. China presenta su imagen de cara al mundo. Galicia lo ha hecho con la presencia del Papa. Solo con conseguir que el Papa esté en Santiago en un año santo ya es un éxito. Y 3 millones de euros, recordemos, al Papa no se le paga por venir. O sea, eso no ha costado en regalo, ni en agasajo, ni en sobornos. Ha costado en organizar, en logística. Y un último matiz. La policía no la ha pagado la Xunta. Ha pagado el Ministerio del Interior. Bueno, deixámolo aquí, non hai tempo para máis para este tema. Deixámolo aquí, imos a facer un paréntesis para a publicidade e a volta. Seguimos en Foro Aberto, agora poñendo a ollada sobre os apelidos, o debate sobre os apelidos. Levamos séculos herdando o apelido paterno que se superpón o da nai. Primeiro o pai e despois a nai, pero isto pode cambiar. Un paso máis pola igualdade, non? Penso que é mellor polo método tradicional. O que conta é que os dos se responsabilicen do neno, o sea, o apelido da igual, que vaya primeiro el de él o el de ela. En realidad en una pareja no hay que ir uno primero y otro después, hay que ir juntos. Sea cualquiera de los dos el que sea primero, pero lo importante es que no desaparezca. En titulares facíamos unha pregunta. É un atavismo machista esta situación actual, Consuelo? Naturalmente que sí. Esta decisión en relación cos apellidos, ademais de que o goberno aproveitou para poñer un tema sobre a mesa diferente que pudiera captar a atención social nun momento difícil, debería considerarse como camiño lóxico neste camiño que estamos levando a cabo xuntos as mulleres e os homes deste país para conseguir máis igualdade. José Luis. A mí es que este debate me parece, para empezar, una gran cortina de humo. Y explico por qué. Porque esto es un código civil, llegas al artículo 109 y dice: si la filiación está determinada por ambas líneas, si se conoce padre y madre,
podrán decidir el orden de transmisión de su respectivo primer apellido antes de la inscripción registral. Si no se ejercita esta opción, regirá lo dispuesto en la ley. Es decir, que los padres a día de hoy ya pueden ir al registro civil y decirle al padre, oiga, no, hemos hablado entre los dos y va primero el de la madre y después el del padre. Es que esto ya se puede hacer. En conflicto, que puede vir a partir de agora. Claro, pero como decíamos, si hay conflicto xa para esto... Pero claro, la ley, ¿qué va a decir? Que a partir de ahora va a ser por orden alfabético. Entonces, he hecho un relatorio de apellidos que yo creo que se pueden directamente desaparecer. Los Núñez, Ramírez, Rodríguez, Sánchez, Pérez, Suárez, Vázquez, Vilariño, Seoane, Zapatero, Rajoy... Os alemáns o que fan é tirar... Se non están de acordo no rexistro, votan as sortes cunha moneda. É moito mellor para os zapateros, por exemplo. Para os accións iría mellor o tema do índice alfabético. Tamén os bautistas tamén traís aí de ganar, estamos ben. Afortunadamente a miña filla leva o meu apelido e o da Rodríguez. Vamos a ver, eu creo que a primeira polémica tras un cambio de goberno como que houve fai 2 semanas. É estéril como pocas. Sexa esta, pois é revelador do que se quere ou non se quere facer ou como se quere desviar a atención. É verdade que dentro do ano 99, precisamente o goberno de Aznar introduciu na lei do registro civil, introduciu esta variable. Pero espera, curiosamente, xa que falas dun cambio de goberno, realmente isto está previo ao cambio de goberno. Porque isto é en xullo ou junio. O que pasa é que agora empeza a pasar o trámite parlamentario. É cando se dispara. A quen lle interesa isto, non? Sí, un cambio na lei de registro civil. Sí, pero que es que entrou no Parlamento en xullo. É que ten outras variables tamén. É unha lei, é un cambio que é moi interesante porque verdadeiramente o problema é que tal como se reformou o Código Civil no tempo de Aznar, e iso é certo e hai que apuntalo como ben, pero normalmente entre as mulleres hai a cousa de, bueno, dá igual, en serio, dá o mesmo, non pasa nada, por isto non imos facer un problema, o teu pai, o teu tío e o apelido de sempre e non termina de haber unha actitude militante por parte das mulleres para solucionar esta situación desequilibrada en relación co que conseguimos a nivel social. E isto podería, como mínimo, axudar ao tema da moneda, que sería o máis lógico. Si non hai acordo dicen que a fórmula máis exhaustiva é aleatoria de facer. Porque se te vas ao abecedario, un dos conxenes, un dos pais, pai ou nai, que teñen un dos apelidos, sabe de sobra que se leva eso a conflito e o que resolva o apellido deste xeito, pola vía do abecedario, sabe de sobra cal vai ganar. Simétricamente, ou que vai perder tamén o sabe, si chegan a ese extremo. Pero es que digo máis. Entón, igualitario non é. É o tema alemán. Igualitario non é. Julián, pero es que... Mira, hai un dato, únicamente un matiz. En el mismo artículo dice que un chaval, una persona mayor de edad puede cambiar el orden de sus apellidos. Es decir, que si por lo que sea el atavismo machista le resulta chocante, él puede ir al registro y cambiarse el orden. Y no le cuesta nada. Es decir, que es todo tan absurdo. Os trámites burocráticos para modificar temas de apelidos e tal son complexos. O que pasa é que con esta lei, se o primogénito cambia o apelido, os que veñan despois terán ese apelido do primogénito, non poden andar cambiando. A mí, coincido con José Luis, mesmo co que dicía Consuelo, onde está a demanda social? Isto é unha cortiña de fume evidente, agardemos, eso sí, que o goberno non o elixan lanzando unha moeda ao aire, porque senón vamos mal. O delegado do goberno contra a violencia de xénero, Miguel Lorente, non é sospeitoso, fala de complicacións importantes con este cambio, se produce o remate. No caso dun accidente, unha das primeiras cousas que se busca o DNI para contrastar os apelidos e buscar os familiares. Tamén complicacións na identificación por ADN, porque, explica Lorente, tendo en conta, ademais, di que en algúns casos utilizamos o ADN mitocondrial, o da mai, e nos retrotraemos a xeracións anteriores. Pero, ademais, a maiores, engade, xa remato, que sería preciso para que todo isto cobrase unha orde normal e volvese á orde que tiñamos antes a efectos administrativos, un sistema informático moi potente. Nos tempos que estamos de crise, evidentemente, isto sería custosísimo. Espera, Julián, Consuelo. É que eu penso que pode ser que haxa ou non haxa demanda social, pero esta solución, que penso que tamén é unha cortina de fume, sí, o da moneda, o de buscar algunha solución que faga que o apellido da nai verdadeiramente este aí en pé de igualdade co apellido do pai na práctica,
non ten demanda social, pero sí que é unha necesidade, sí que axuda as mulleres a mellorar a súa situación social. Lanzando a moeda non haberá discusión familiar. Vamos a ver, os catedráticos de dereito... Os apellidos teñen que estar en plano de igualdade. E que verdadeiramente agora, por que faga eso, o Código Civil, non están. Porque non hai digamos, o suficiente forza por parte da muller para dar ese paso adiante. De todos estos, non estamos moi retrasados en eso respecto a outros estados. Desde logo os anglosajóns non. Desde logo os anglosaxóns, como sabedes, cando se casa co home, perde o seu apelido e queda o apelido do home, nada máis. É un apelido. A non ser que ela pida conservar o apelido de solteira. A mí chama a atención, pero parece que hai catedráticos de Dereito Civil que con esa polémica falan de que o tema que fan en Alemania é o de botar a moneda ao aire é o máis electoral. Pero eu quería introducir un dato. Mira, en 2009 de 490, se chamou a atención. Julián, sigue. Non me gusta falar de datos. En 2009, de medio millón de nacidos en España, solo 1.345 casos cambiaron apelido, o 0,27%. Pois con este dato rematamos. Falamos desa lei que está xa a camiño do Parlamento para desincentivar o consumo de alcohol nos menores. Falamos da visita do Papa Bieito XVI a Galicia. Falamos desta prevalencia ata agora do apelido do pai sobre o da nai. Isto foi Foro Aberto, señores. Esperamos que o luns xa estea con vostedes o conductor habitual deste programa, Carlos Luis Rodríguez, que, como decíamos ao principio, está cunha leve enfermidade, está xa casi recuperado. Agradezo aos nosos invitados que estades aquí e esa participación e garra na defensa dos temas. Señoras e señores, gracias pola súa atención e moi boas noites.